O Club Agrupación Deportiva Porto do Son xunto co Concello de Porto do Son organiza para esta fin de semana o Porto Sinterreta, un evento deportivo que se desenvolverá os días 27 e 28 e que pertence ao circuito de carreiras populares do Concello, orientadas para todo tipo de corredores, dende os máis experimentados hasta que os, in... os que se inician no trail running. tamén ofrecerá unha carreira popular Running Fest que englobará todo o rango de idades descritas no apartado vinculado a esta modalidade que se desenrola no asfalto da zona portuaria da localidade. Este evento pois, é un evento multidisciplinar que aglutina distintas modalidades, como poden ser o Ultra, que consta de 18 km, o Trail de 42,195 a distancia dunha maratón, eh, a carreira popular cun percorrido de cerca de 8 km e a andaina cun percorrido de 8 km que con isto o que se pretende é que sexa un, un evento que este aberto a todos os niveis físicos e eh, a intención é que os, os non iniciados ou os practicantes habituais pois encontren cada un según o seu nivel a súa modalidade entre todas as disciplinas, pois vai aglutinar aproximadamente a unhas 700 persoas, que para un evento que acaba de nacer é unha cifra importante xa. E eso que vai a conlevar, que para o ano, se o facemos ben este, e non metemos la pata eh, dunha maneira, pois eh, especial, pois se o facemos máis ou menos ben, para o ano é probable que a cifra se multiplique, pero vamos, eh, seguro o concelleiro de deportes deu as grazas ás casas comerciais que patrocinan o evento, en especial a Asociación de Empresarios de Porto Xín. Eh, buscamos este evento, este primeiro este Porto Sin Interreta na localidade de Porto Xín, porque pensamos que é importante empezar por Porto Xín e tamén, eh, tamén despois máis adiante vais incorporar a nosa a presidenta de, da Asociación de Empresarios, de, dunha nova Asociación de Empresarios que se creou hai pouco, e que tamén pois, é unha alma de, de, de moi valorada por nós como desta asociación o que se involucra o que se involucrou está se involucrando en esta carreira e sin cuya axuda pois, tamén sería moi difícil pois, a organización deste Porto Sin de non? estamos moi orgullosos de que, de que os empresarios de Porto Sin pois, estén deran todo por esta carreira e, e bueno, nos... o que pretendemos é eso, axudar a organización todo, no todo, todo no que poidamos E, e, neso estamos para que se manteña no tempo a carreira e que Portosín teña pois un evento pois de, deste de carácter de deportivo que, que é unha cousa moi, moi accesible a todo o mundo, non é un deporte que todo o mundo pode practicar.